Ribeira homenaxeou as mulleres limpadoras. As traballadoras destacaron o seu labor, invisible pero esencial, e apuntan que agora son recoñecidas como técnicas de limpeza, non señoras da limpeza. O sábado 8 de marzo comemorouse o Día Internacional da Muller e a comarca contou con diferentes actos para enxalzar a súa figura e berrar pola igualdade. Ribeira desenvolveu unha homenaxe ás mulleres limpadoras, unha reivindicación que o propio colectivo agradeceu e definiu de indispensable para dar visibilidade a todos os oficios. Traballan arreo, na sombra, sin que o seu traballo sexa reconhecido como se merece. Para ese recoñecemento só nos deberíamos preguntar que pasaría se non houbera mulleres traballadoras da limpeza? Que pasaría? A resposta é sincera. Por tanto, mentre traballamos, somos invisibles, pero se deixamos de traballar, somos necesarias. Por tanto, comencemos por intentar cambiar o nome. Non somos señores da limpeza, somos técnicas de limpeza, que aplicamos os nosos coñecementos a limpiar, ordenar, sanear, e non é fácil, e todo sirve. Calquera descartaremos a idea de que se nos dedicamos á limpeza é porque non sabemos facer outra cousa. Non é verdade. Non todo o mundo vale, e por esta razón temos que darle ao noso traballo a importancia que se merece. E agradeceu que neste 8 de marzo se homenaxeara a súa profesión para remarcar a importancia do seu traballo. Pero ademais de agradecer, quero reivindicar un maior recoñecemento. Debemos, para iso, e estamos aquí, sensibilizar a sociedade en xeral. E aos aquí presentes que detrás de todos aqueles lugares públicos e privados que limpamos, sempre estea o esforzo e a dedicación dunha de nós, que a maioría das veces facemos o traballo en soedade, incluso en ocasións con doezas físicas, por mor da dureza da nosa actividade. Por tanto, conmemoremos este día. Gracias de novo por dedicar hoxe a este colectivo. Esperemos que este acto sexa o primeiro paso para o noso recoñecemento social, porque creo que o merecemos. A actriz Atenea García foi a encargada de conducir o acto, que foi moi distendido e dinámico, en o que se entregaron diplomas e agasallos a todas as técnicas de limpeza, ademais de facer unha foto grupal. Logo foi a quenda do alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, quen destacou o importante que é para a sociedade o labor que desempeña o colectivo homenaxeado. Que poucas veces se lle deu o valor que realmente ten, porque o traballo que desenvolvedes é como esa engranaxe silenciosa que funciona sen que nos apercibamos, mentres abren os comercios, producen as fábricas ou que calquera negocio vai adiante, vos, co vosso traballo incansable, garantides que cada espazo estea limpo, ordenado e listo para acoller sempre vida nel. E non podemos, e creo que tampouco debemos permitir que ese traballo quede na sombra, porque parémonos a pensar durante un momento que sería de Ribeira sen vos. E afirmou que sería unha sociedade totalmente diferente. Pérez Barral sinalou que o colectivo homenaxeado está formado por mulleres que se esforzan, que teñen responsabilidades e que fan posible que negocios, escolas, hospitais ou institucións públicas funcionen correctamente. Estou convencido de que sen vos esa sociedade non sería igual. Estou convencido. Galiza, ademais, ten unha historia che de mulleres valentes, de labregas, de mariñeiras, de pescadoras, de mestras, pero tamén de limpadoras, que coa súa suor contribuíron a construir un país máis xusto, máis igualitario. E Ribeira tampouco é unha excepción. Cantas de vós, aquí presentes, traballástedes arreo e sen ter tempo case para facer tarefas do fogar, compatibilizar o mundo laboral co familiar ou calquera outro tipo de responsabilidade. E todo iso sen descanso, cun único obxectivo: sacar as vosas familias adiante. O orxedor local sostivo na súa intervención que Ribeira ten unha débeda coas técnicas de limpeza e sinalou que aínda queda por percorrer no camiño cara á igualdade. Porque a loita pola igualdade non só pasa porque as mulleres vos empoderedes, senón porque tamén os compañeiros, homes, vos axudemos a que esteades en igualdade. E por lembrar que a limpeza non é unha tarefa menor, como ben se viu na pandemia, que erades imprescindibles para poder continuar coas actividades económicas, porque as mans que limpan, estou seguro de que tamén construen futuro. Con esta homenaxe, Pérez Barral agarda que Ribeira sexa cada vez máis consciente, máis agradecida e máis comprometida coa igualdade.